sair á rúa, a de participar nos piquetes, e outra, a de quedarse na casa, ou entrar a traballar a escondidas, como están facendo moita xente, e traballar a porta pechada. E iso solamente ten un nome, son esquiróns. Non o podemos consentir, temos que sacalos dos centros de traballo. Unha vez máis, queremos insistir, é fundamental a vosa participación. Se non estades, non podemos facer nada. Vostedes que convencer dunha puta vez do poder que ten a clase traballadora. Se vosotros non ides a curar, as empresas non valen nada. As empresas non producen absolutamente nada. Que vos entre na cabeza. Poden firmar os contratos que queiran, que se vosotros non vades a traballar non se consiga absolutamente nada. ¡Lume con eles! Unha vez máis, quero facer fincapé noutro punto. Non podemos colaborar coa patronal. Non podemos facer horas extras. Temos que putear a produción. É o único que lles doi. É fundamental. Tedes que apretar. É a única forma que temos de conseguir o convenio que merecedes. Adiante! Lume! ¡Lume! Non nos queda outra que convocar máis días de folga. Non nos queda outra que seguir presionando, seguir apretando a inmobilismo da patronal. Por iso, os vindeiros 16, 17 de xuño, 30 e 2 de xullo volveremos á loita se non se asina un convenio antes. Temos que seguir apretando, tedes que seguir con nós. É fundamental que participedes, que saiades á rúa, que estedes todos aquí, que faledes cos compañeiros. É fundamental, vos necesitamos. Adiante, forza!